Pois eu empecé a escribir dunha forma natural, orgánica, porque na miña casa había libros, había costume de ler, dende pequeniña me gustou ler, e tamén sempre me regalaban diarios, libretiñas, e a min gustábame apuntar pois, o que facía cada día, esa escritura de antes de dormir, que gardas na mesiña de noite, pois un día empecé a compartila, non? A lela na clase ou a lela con amigos, e logo chegar, bueno, a facer a carreira universitaria, a chegar a Santiago, si que coñecín xente que tiña os mesmos gustos, e fixemos un grupo poético e bueno, foi das épocas así que máis disfrutei da poesía e de gusto por escribir e de ler, e foi así dunha forma natural. Por eso sempre penso e digo que escribo por necesidade, non? Porque cando me apetece, cando teño algo que contar, e realmente creo no poder sanador da palabra.